todos e a todas, gracias por estar en esta no que, como ben saben, o noso grupo parlamentario, pois o que hoxe debatía temos presentado unha iniciativa ni máis ni menos para que non se leve adiante a conxelación salarial prevista polo Goberno Zapatero para o ano 2010. Facémolo a través de unha proposición non de lei na que instamos non só que non se leve a cabo esta medida, sino que, ademais, se reúna o que é o Pacto de Toledo, porque creo que se algo tuvo a decisión do señor Zapatero foi que non tuvo en conta, ni máis ni menos, a opinión de quen necesariamente debía poder opinar e contribuir a tomar melloras decisións. En este caso, bueno, creo que todo o que afecta ao Pacto de Toledo foi ni máis ni menos saltarse ese pacto, foi ni máis ni menos obviar unha propia lei e foi ni máis ni menos tomar unha decisión sin contar con ninguén. Por lo tanto, nos pedimos que se reúna ese Pacto de Toledo, que se tomen as medidas necesarias para facer viable o sistema e que, polo tanto, poda ni máis ni menos non poñerse en peligro que son os ingresos por cotizacións que son esenciales para manter o noso sistema de seguridade social. Hai medidas. Eu creo que, polo tanto, o presidente está donde ten que estar, que este é un goberno, ademais, serio, que permite que o presidente poda estar tamén en un momento determinado fora de Galicia con eses galegos, a diferencia do que ocurría no goberno bipartito, non? Que non se podía alexar pois, de Galicia, primeiro, porque inda que quixeran lle facían caso en ningún lado, e segundo, porque tiña medo a que a outra parte do goberno lle montara na súa ausencia. Por lo tanto, hoxe en día hai un solo goberno que se permite que o presidente poda cumplir con todas e cada unha das obligacións do seu cargo. Por certo, que recordo que outros que non son presidente, as veces que saliron a fora de Galicia, foi ni máis ni menos para tomar decisións ou facer xestións en contra de Galicia. E recorden a posición do señor Pachi Vázquez coas caixas e a posición que tuvo ni máis ni menos nas súas visitas a Ferraz. Polo tanto, o presidente fai o que debe facer e faino en beneficio dos que aquí estamos, pero tamén dos galegos que aquí quixeran estar e encontranse en outras partes de España. Iso é o que